Ben, bo día a todos e a todas. Damos inicio a esta sesión extraordinaria e urxente do Pleno do Concello da Coruña, parte resolutiva, perdón. Saudamos aos membros da corporación, personal municipal que nos asiste, señor secretario xeral, señor interventor, tamén aqueles que nos siguen a través do streaming. Agora sí, punto 1, parte resolutiva, señor secretario. Pronunciamento do Pleno sobre a urxencia da sesión. Ben, o documento xa consta na documentación remitida co Pleno e a xustificación da mesma, polo tanto, sen lugar a debate, procedemos á votación da urxencia da sesión. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. Pasamos xa ao asunto número 2. Asunto número 2, Servizo de Orzamento e Estudos Económicos, aprobación definitiva do expediente modificativo 6/2024 de concesión de créditos extraordinarios, suplementos de crédito, baixas por anulación de créditos, modificación do anexo de investimentos e modificación do anexo de subvencións nominativas do orzamento do Concello da Coruña para o exercicio 2024. Moitas grazas. Comeza este asunto o voceiro do Goberno, señor Laje Tuñas, para explicalo e despois hai unha única quenda de 4 minutos por grupo. Señor Laje, ten a palabra. Bo día a todas e a todos. Despois do debate xa dado na aprobación inicial no pleno de novembro, traemos hoxe para a aprobación definitiva o modificativo M6, que, como saben, recolle investimentos que superan os 10,7 millóns de euros, unha cantidade elevada, si máis que obedece á necesidade de facerlle fronte aos servicios efectivamente prestados e dos que xa teñen gozado milleiros de cidadáns. Fundamentalmente, o grosso dos 10,7 millóns de euros van adicados ás facturas do bus urbano por valor de 7,9 millóns de euros. Como saben, o bus urbano é hoxe máis económico para os usuarios que 2 décadas atrás e, polo tanto, estamos diante dun feito relevante, tamén dun feito relevante que, como puxemos a de manifesto en diferentes plenos, estamos alcanzando cifras, desde logo, moi destacadas en número de viaxeiros, coa cifra máis relevante no ano 23, non pechado ano 23, e todo indica que o ano 24 vai polo mesmo camiño. Decía que o bus é hoxe o máis económico con respecto a fai 2 décadas e cun obxectivo claro. É dicir, o ano 24 todo apunta a que se chegarán aos 27 millóns de viaxes, un récord dentro do servicio, récord que se alcanza seguramente en gran parte tamén polo feito de que os usuarios pagan o 50% da tarefa establecida. Iso no caso do perfil xeral, porque no social os descontos son aínda maiores. Obviamente, a tarifa segue a ser a mesma, mas é o Concello, coa axuda do Estado, o que asume o pago da diferencia. É dicir, nas políticas públicas se toma unha decisión de facer unha aposta nun momento determinado para incentivar o uso do transporte público, con bonificacións ben relevantes. A par que o Goberno de España tomou tamén a decisión de axudarlle a outras administracións a sufragar este tipo de servicios. E iso está incardinado nunha política pública favorecedora do transporte colectivo e do transporte público.
Este é un dos motivos polos cais agora temos que aboar 7,9 millóns de euros polas viaxes realizadas polos cidadáns. Todo isto podería ser moito menos gravoso se, ademais do Estado e do Concello, tamén a Comunidade Autónoma, tal e como establecía o Estado nas súas bases, asumira unha parte da subvención. Faino no caso do transporte metropolitano, pero non no fai no caso do transporte urbano da Coruña. Neste caso, a Xunta negouse sempre en redondo a poñer €1 para promover a mobilidade nesta cidade, cousa que outras comunidades autónomas pois si fixeron. Creo que non está de máis recordalo, aínda non sendo o máis relevante. O modificativo tivo só unha alegación que respetamos pero que non compartimos, unha alegación que desde logo dice que non se den baixas, pero non dice como hai que pagar os servicios que foron prestados e, polo tanto, unha alegación que desde logo non podemos tomar en consideración. Polo tanto, estamos no trámite final e facendo unha aprobación definitiva para poder habilitar esos créditos que van a permitir facer o pago efectivo pois desas facturas, nin máis nin menos, é dicir, servicios prestados e facturas que se pagan con 10,7 millóns de euros. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Comezamos o debate. Turno para o BNG, señor Jorquera. Moitas grazas. En primeiro lugar, quero desexarlles a todos e todas boas festas e un ano 2025 no que se compran os seus principais desexos. Permítanme que comece formulando un dos meus, que en 2025 o Goberno da Xunta rectifique, deixe de actuar como axente comercial dunha multinacional, atenda o imenso clamor popular e renuncie ao proxecto de instalar unha bomba ambiental no corazón do noso país. A aprobación definitiva do expediente M6 é un trámite indispensável para que se poidan executar antes de fin de exercicio as modificacións de crédito que se contemplan neste expediente. Contémplanse, entre outros, suplementos de crédito para pagar diversos abonos pendientes, entre eles facer fronte ao pago de facturas da compañía de tranvías por un importe de case 8 millóns de euros. Como dixemos no debate de aprobación inicial, se os servizos se efectuaron, hai que proceder ao pago. 2 créditos extraordinarios en Musa, necesarios para compensar as perdas contraídas polos gastos derivados do servizo de Bici Coruña, un suplemento de crédito de máis de 600.000 euros para resolver os problemas de liquidez no Consorcio de Promoción da Música, derivados das obrigas contraídas en 2023, aínda que reiteramos de novo que o noso xuízo é imprescindível dunha vez por todas abordar os problemas estruturais do Consorcio e exixir á Xunta de Galiza que salde a débeda de máis de 5 millóns de euros. Valoramos positivamente a nova achega para que o Concello cumpra ca súa parte no convenio asinado coa UDC, imprescindível para contribuir ao desenvolvemento da cidade das TIC, e tamén o suplemento de crédito de 150.000 euros destinado á Escola Municipal de Música, necesario para custear a suba salarial dos traballadores, abonar o pago dos atrasos por mor da aplicación do convenio e para facer fronte aos gastos urxentes necesarios para o funcionamento ordinario da escola, máis aló das reformas e melloras que necesita o edificio. Pero de novo teño que lembrar que non estaríamos nesta situación se se tivese respetado o acordo orzamentario que chegamos para o exercicio 2024, pois na súa aprobación definitiva incluíuse unha modificación a proposta do BNG para incrementar a dotación en 250.000 euros que nunca chegaron á Escola Municipal de Música. Do mesmo xeito que lamentamos que para poder dotar estas partidas haxa que dar de baixa neste modificativo e noutros anteriores outras que en algúns casos afectan a actuacións que estaban contempladas nos orzamentos de 2024 a proposta do BNG. A razón que se dá é que na maioría dos casos os proxectos aínda non están listos para licitar e, por tanto, non dá tempo a que se executen neste exercicio. Pero quero lembrar que é o Goberno local a quen lle corresponde dar impulso aos distintos proxectos para que estean listos en tempo e forma e se poidan executar. E, como dixemos no debate de aprobación inicial, se o Goberno local se centra só naquelas cuestións
que forman parte das súas prioridades da xenda e secundarizan programas e actuacións que figuraban nos orzamentos a iniciativa do BNG, a consecuencia é que Houston temos un problema. Con todo, e polas razóns expostas ao comezo da miña intervención, o BNG vai votar a favor da aprobación definitiva do expediente M6 e, por tanto, non imos apoiar as alegacións presentadas polo Grupo Popular, que, entre outras cousas, reitera a proposta de ampliar o crédito para as bolsas comedor, pese a ampliación de crédito en 120.000 euros, incluída a proposta do BNG no modificativo 4. En ese sentido, reitero o que xa dixemos en debates anteriores. As principais competencias en materia de política social recaen na Xunta de Galiza. Por tanto, sería bo que, por unha vez, a Xunta asuma as súas responsabilidades. Porque a realidade é que en Cataluña, o País Vasco, Andalucía, Castela e León, Madrid e en outras moitas comunidades, os comedores escolares están financiados polos gobernos autonómicos. E, ademais, a realidade é, señores do Partido Popular, que cando vostedes gobernaban neste concello concedían moitas menos bolsas comedor. Polas razóns devanditas, o BNG vai votar a favor da desestimación das reclamacións presentadas polo Grupo do Partido Popular e da aprobación definitiva deste expediente. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos y a todas. Bien, nos traen ustedes hoy aquí a aprobación este modificativo, el sexto de lo que va en este año. Y yo creo que en este, que puede ser el último pleno que celebremos en el año, más bien tendríamos que estar hablando de los presupuestos, de esos presupuestos que no fueron capaces de sacar adelante. Y nos traen ustedes un modificativo que contiene una serie de partidas, que hubo 6 este año, 6 modificativos, y hay que recordarlo, y que a lo mejor haciendo un poco de pedagogía, que hay que hacerla, un modificativo que es lo que supone, ¿qué es lo que supone políticamente? Pues por un lado que hubo una mala planificación por parte del gobierno municipal, porque las partidas presupuestarias no están bien calculadas, bien por omisión, bien por insuficiencia, o por otro lado, que también es muy importante, que hay una muy mala ejecución del presupuesto porque dan ustedes de baja partidas que no son capaces de ejecutar. Y así llevamos 6 en este presupuesto del año 2024, aquellos que ustedes decían cuando se aprobó que era el gran presupuesto social, un presupuesto social sobre todo, y que era el presupuesto que pensaba en los barrios. Y nosotros hicimos una alegación, es verdad, hicimos una alegación respecto a las becas comedor. Y repito y reitero, en esta ciudad se quedaron 600 niños con derecho a beca comedor sin poder ejercer la beca porque no hay presupuesto. Yo ya sé que cuando gobernaba el Partido Popular había menos becas, pero todo niño que tenía el derecho le era concedida. Los tiempos han cambiado. Y es más, ustedes justifican en ese informe propuesta de que que las becas comedor se aumentaron un 45%, ¿no? El presupuesto en estos últimos 4 años. Bien, yo también le voy a dar otros datos. Informe de FOESA, elaborado por Cáritas. 9,4 millones de españoles están en riesgo de exclusión. Y la exclusión social de menores afecta al doble de la infancia que hace 2 décadas. Informe de UNICEF. 1 de cada 3 menores está en riesgo de exclusión social en España. Un 34,5%. Una cifra 10 puntos mayor que la media europea, que nos pone a la altura de Rumanía. La mitad de los hogares monoparentales están en riesgo de pobreza. Y los gastos corrientes de la vivienda desde el año 2018 han subido un 153%. Informe Save the Children. Lo que cuesta criar un hijo. Ha subido un 29% desde el año 2019. Todo ello debido a la inflación, una inflación que sube un 65% cuando estamos hablando de suministros a los hogares y un 26% cuando estamos hablando de la alimentación. Y cuando hablamos de la inflación específica de la crianza, supone entre un 37 y un 51% por encima de la inflación media, que es del 19%. Informe ISOS. El 58% de la población española tiene dificultades para llegar a fin de mes. Estas cifras nos tienen que avergonzar a todos.
a todos y son inasumibles. Y es necesario un cambio de políticas. Pero ustedes veo que no quieren hacer ese cambio de políticas. Ustedes apuestan más por pagar facturas irregulares de caterings o de bocadillos para voluntarios en la tal SIS por 80.000 euros y, sin embargo, dejan a 600 niños en Coruña sin esa beca comedor. Que a veces esa beca comedor le asegura una comida al día. Pero esa es su forma de hacer política. Ha pasado en los presupuestos de 2023. No fueron ustedes capaces de ejecutar las partidas de bienestar social, muchas de ellas. Ha pasado en el presupuesto de 2024. Este que van a prorrogar, o a lo mejor van a traer uno nuevo con una cuestión de confianza, no sabemos lo que van a hacer. Pero han ustedes rebajado también todas las partidas presupuestarias en bienestar social. Y sobre todo han creado listas de espera, conforme a los que nos han contestado las preguntas escritas, en todos los programas de este ayuntamiento. Programas sociales. Dicho esto, ¿por qué hacen ustedes estos modificativos? 6 llamamos en este año, en el presupuesto más social, y ya digo que más pensaban los barrios. 6 modificativos. Bien, en pagar facturas irregulares. 15 millones, hasta 15 millones de facturas irregulares se pagaron este año, del año pasado. Por ejemplo, en el M1, 4,2 millones para las fiestas. En el M4, 2,3 millones para facturas también irregulares. Usted habló del bus también, 13 millones de euros estamos pagando a través de modificativos para el bus. ¿Y dónde dan de baja? Porque claro, el modificativo son altas y bajas en los barrios, en las inversiones en los barrios, que ya hemos hablado muchas veces. Más de 8 millones de euros en inversiones en los barrios este año no se han ejecutado, porque no fueron ustedes capaces de sacar adelante esos proyectos. Bien, es poco tiempo. 4 minutos, esto daría para hablar mucho tiempo, pero termino ya. Miren, ustedes no pueden presumir de ser un gobierno social. Ustedes no pueden presumir de que son el gobierno de los barrios. Ya se lo digo ahora. Porque yo además me remito a los hechos. Yo no ando, como dicen ustedes ahora, que se prueben las cosas, no son indicios, son... Eso. Yo me remito a los hechos. Ustedes recortan todas las partidas y no ejecutan, ya digo, las partidas de inversiones en los barrios. Pero ustedes en esto no están solos. Y señores del bloque, perdone que me dirija a ustedes personalmente. Vamos a ver, ustedes están apoyando estos 6 modificativos. Ustedes no apoyan ahora un nuevo presupuesto porque dicen que el gobierno municipal no cumple, pero sin embargo han apoyado estos modificativos que recortan en servicios sociales, que recortan en inversiones en los barrios. Yo creo que ustedes se los tienen que hacer ver. Mire, esto no es Houston. El problema no está en Houston, el problema está aquí, en La Coruña. Y parte del problema son ustedes, que están apoyando todo esto. Ya digo, ustedes serán nacionalistas, yo no tengo ninguna duda, pero que sean de izquierdas, se lo digo de verdad, ya me plantean muchas dudas, tal como están ustedes apoyando todas estas políticas del gobierno municipal. Muchísimas gracias a todos por su atención y si no tengo la oportunidad, feliz Navidad y feliz año. Moitas grazas, señor Lorenzo. Mañá temos un acto. Tamén teremos oportunidade de felicitarnos. Señor Laje, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Señor Lorenzo, a resposta á execución orzamentaria tena na Conta Xeral do 2023 e no informe do Consello de Contas. A Coruña é a cidade de Galicia con maior nivel de execución orzamentaria. Eso son os datos frente ao relato. Non sei o que escoita vostede en Madrid, o que lle podo decir é cal é o dato do Consello de Contas e cal é o dato da Conta Xeral do Concello, que non a inventa nin vostede nin eu. Son datos obxectivos. Esa mesma conta di que é baixo o goberno de Inés Rei desde que existe a moneda euro cando se produce a maior inversión capítulo 6 da historia deste Concello 2023, 47 millóns de euros. Frente ao que di vostede están os datos. E os datos indican que os investimentos en barrios, uns están orzamentados e outros foron executados. 47 millóns en investimentos ano 2023. Non o digo eu, o di a Conta Xeral do Concello. Co cal, non sei, que quere que lle diga?
Execución. Este goberno sempre tivo execucións orzamentarias por riba do 80%. Según o Consello de Contas, a Coruña é a cidade de Galicia con maior nivel de execución orzamentaria. Sirve para autocomplacencia? Pois, a algunha xente ao mellor lle pode servir. A nós non. Nós non nos conformamos. Queremos millorar e facer máis cousas aínda. E farémolas, señor Lorenzo. Vostede critica a execución orzamentaria de servicios sociais no 2023? Pois mire, nin houbo recortes, nin houbo mala execución. Se fai unha boa política de servicios sociais e se vai intentar facer millor aínda. Se a vostede lle parece que se fixo mal, bueno, é a primeira noticia que teño neste pleno. Pero en calquera caso, si lle digo que non dixo aínda en que. Claro, vostede non pode comparalo co seu mandato, porque triplicamos as axudas en becas comedor. Triplicamos. Bueno, e despois estamos a falar dun modificativo que supón apostar pola cidade das TIC, destinando máis de 1 millón de euros, dun modificativo que lle quita os colores a calquera persoa que defenda as posicións do Partido Popular. Non lle escoitei un solo segundo falar da Orquestra Sinfónica de Galicia. Un só segundo. Pero este modificativo que vostedes non apoian significa máis de 600.000 euros para apostar polo Consorcio de Promoción da Música e pola Orquestra Sinfónica de Galicia. Mentras o Partido Popular na Xunta de Galicia durante moitos anos non pagou o que tiña que pagar. E ten unha débeda de 5 millóns de euros con esta cidade, de máis de 5 millóns de euros. Vostede non lle dedicou un solo segundo á Orquestra Sinfónica. Igual que non lle dedica un solo segundo ao transporte público, porque non é a súa prioridade. Con este goberno, a tarifa que pagan, a tarifa xeral que pagan os coruñeses e as coruñesas é de 0,38. Non vamos a preguntar cal era cando gobernaron vostedes. O que sí lle podo decir é que destinar recursos públicos a favorecer o transporte colectivo é unha política que nos diferencia de vostedes, claro que sí. E iso leva consigo que nas previsións que teñen na propia Consellería de Mobilidade signifique dar un paso para seguir apostando por esa mobilidade sostible. Por iso, o ano que ven, imos a seguir coa tarifa do bus conxelada. Non sei o que farían vostedes. O que facemos nós é pensar nos coruñeses e nas coruñesas. Señor Lorenzo, o ano pasado houbo récord de viaxes no transporte urbano da Coruña, 24.821.221. Este ano imos a chegar a 27 millóns. Vostedes non fixeron absolutamente nada por propoñer algo que millore o transporte público da cidade. Vostedes non fixeron unha sola proposta neste modificativo para dotar de máis ou de menos recursos a cidade das TIC. Vostedes non propuxeron un só euro para a Orquestra Sinfónica. Vostedes están nunha política do non. E antes os do non eran outros. Pero ahora vostedes colleron, agarraron o tema orzamentario e están sempre en que non. A ver se algún día é que sí. Mira que o tiñan fácil neste modificativo. Por certo, señora alcaldesa, por certo, si ter modificativos é señal de non boa xestión, imagínese se o aplicamos a vostede e ao goberno do que participou, que fixeron máis de 14 modificativos no seu mandato. Que significaba, señor Lorenzo? Que aínda con maioría absoluta e sin ter que negociar con ninguén non sabían votar as contas? Que pobre ese argumento. As modificacións orzamentarias son ferramentas necesarias para a xestión. Unhas veces se fan máis e outras menos. Nunca verá que eu lle critique a ninguén unha modificación orzamentaria. Outra cousa é para que e cales son as prioridades. Vostedes 14 modificativos. Vostede ven aquí a facer unha crítica de que son modificativos. En fin, eu creo que as cousas hai que preparalas un pouquiño mellor, señor Lorenzo.
falar de execución orzamentaria cando esta cidade é a que máis executa de toda Galicia, pois vai a argumento ben pobre, porque cae polo seu propio peso e polos datos dos informes oficiais. E recorde unha cousa, dende o ano 2002, que entrou o euro en vigor, se non me falla a memoria, que me pode fallar, pasaron 22 anos. E por este Concello xa pasaron varios partidos políticos a gobernar. O ano de maior inversión na cidade da Coruña teno vostede na conta xeral 47 millóns de euros baixo o goberno de Inés Rei. Señor Lorenzo, o que non son contas, son contos. De momento vostede trouxo aquí contos, e nós o que traemos son contas. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Procedemos á votación deste asunto número 2. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Grazas. Queda aprobado. Remata aquí o pleno extraordinario. Moitas grazas. Que teñan bo día.